Vega, número 13, José Ángel Fernández, número 19, Isidro Fernández, número 22, Javier Tejero, número 23, Diego Prada, número 28, David Castiñera, número 55, Iago Fernández, número 80, Guillermo Fernández, administrador, José Ramón Muñoz, segundo administrador, Arturo Rodríguez, oficial, Arturo García, Javier Ignacio Otero, por parte de Carlos Silla, número 1, Antonio Mato, número 3, Cristian Canosa Fari, número 9, Fran Rey, número 11, Dani Mayo, número 13, Hugo Rodríguez Chico, número 17, Diego Vega, número 19, Juanca Rodríguez, número 20, Diego Antero, número 21, Manu Méndez, número 23, Alex Gómez, número 24, José Picosa, número 32, Iago Gómez, número 36, Aaron Rodríguez, número 55, Mario Cancela, número 77, David García Pichel, el número 99, Hugo Sillas, administrador, María Dura, administrador, Ray Cuñar, Apillay, Manuel Ángel Patiñas, Pablo Presca, dirigirá un encontro, Pablo Torreiro Barros, Marcos Pérez Opera, del Colegio Galego, cronometradores Francisco Camino Pérez, y Leticia Álvarez Campo. Hola, boas tardes, benvidos ao Pabillón Vila de Noia a unha xornada máis, 16ª cita deste grupo A da primeira estatal entre o Calvo Xiria e o Forbe Reconquista. Vamos coa presentación dos equipos. Conjunto Vigués, xogarán Mauro Pereira, David Antonio Alves, Rubén Rodríguez, Carlos Fernández, Jesús Veiga, José Ángel Fernández, Isidro Fernández, Javier Teixeiro, Diego Prada, David Castiñeira, Iago Fernández e Guillermo Fernández. Adestrador José Ramón Muñoz. Por parte dos carboneses do Calvo Xiria, con número 1 Antonio Mato, con 3 Cristian Canosa Fari, con número 9 Fran Rey, con número 11 Dani Mayo, número 13 Chimpo, número 17 Diego Vega, número 19 Juanca Rodríguez, número 20 Diego Antelo, número 21 o capitán Manu Méndez, número 23 Alex Gómez, número 24 Jorge Bouzas, número 32 Iago Gómez, número 36 Aaron Rodríguez, número 55 Mario Cancela, número 37 David García Pichel e número 99 Edu Cousillas. Adestrador Adrián Dubra. Como sempre, un día máis acompáñanos o gran capitán Pablo Iglesias. Como estamos, Pablo? Que tal? Moi boa, David, aquí estamos outra vez, outro partido, primer partido da primeira volta, a ver se seguimos con estas boas sensacións que temos deste inicio de ano. Bueno, a semana pasada visitábamos un recén ascendido e hoxe de novo outro recén ascendido, Forbe Reconquista, ainda que este quizás con máis dificultades que o do outro día hasta o momento, vamos. Sí, recordemos que Reconquista é un equipo de nova creación, debe ter 2 anos, estaba de existencia, estaba na última categoría galega, por tema destes de equipos que se deron de baixa, pois ofreceron a plaza en primeira e aquí está, pero como ben diste, con máis dificultades que foi o equipo da semana pasada, pois para puntuar, xa que está penúltimo, está peleando por esos postos de salvación. Bueno, Calvo Xiria esta semana xa arrastra de novo as baixas de Adrián Losón e de Ramón. Uniuse esa lesión de Gabriel Castiñeira na media da semana. Sí, xa estuve falando con Dubra tamén, con Manu, a ver que lle pasara, porque escoitara ler o da man, pero non sabía como fora, pois sí, mala suerte, nunha caída,
defendendo, pois apoiou, creo que foi a man esquerda e rompiu un metacarpiano. Xa o ano pasado, se non recordo mal, tamén tuvo ese mesmo problema, pero na man dereita. Este ano, esta vez é na man esquerda, está pendiente da evolución, e esta semana lle din por si teñen que operalo, ou como foi da outra vez ca Escayola xa lle chegaría. Claro, nestes intres adiantábase o Forbe Reconquista e agora empata o de sempre, David García Pichel, que non fai a súa cita. Sí, cando chega a esas distancias de lanzamento, se non hai alguén que saia a chocar, pois ten facilidade para anotar, xa que ten variedade de lanzamento, de localizacións, como foi no caso, chegou a 7-8 metros e non tuvo problemas para anotar. Necesitan que saian a chocar, porque senón vai ser complicado. Agora era Guillermo Fernández o que anotaba ese novo gol, pon de novo por diante aos seus, o Xiria tratando de poñer o seu ritmo, pero a verdade é que o Reconquista está moi intenso nesas accións, e agora boa acción que finaliza Fran Rey, Pablo. Sí, bo xogo de 2-2 entre Alex e Fran, gran pase de Alex a Fran no pivote, que ante a baixa de Losón, o cal llevando un saúdo que se recupere o pronto posible, que un dos nosos protegidos, para que volverlo a ver na pista, que é onde nos gusta velo. Moi ben aí Fran, con ese xogo 2-2, como decía, bloqueando ben, gran pase de Alex, que anota de facilidade. E agora boa acción que finaliza José Ángel Fernández. A verdade é que ambos equipos moi intensos neste inicio, e a verdade é que ata o momento parece que os ataques impoñen ás defensas, Pablo. Un clásico, sorprendiume velo cando cheguei ao pabellón, a volta a xente conocerá como Cerillo, que xogou toda a vida, moitísimos anos no Otavio. Non sabía a verdade que había fichado para esta na segunda volta. Creo que dos 3 goles xa leva el 2, e outro Guille Fernández, que é o máximo goleador do equipo e que agapara moito das xogadas. E agora aquí roubando moi ben Jorge Bouzas, pon de novo as tábuas no marcador, 3-3, pasa poucos segundos dos 3 minutos e medio desta primeira metade. Como dicía Pablo, pois sí, Cerillo un dos grandes protagonistas neste inicio de encontro. Sí, sabemos que el sempre foi extremo, pero aquí pode xogar de primeira línea. Agora tamén gran pasa Diego Prada, que un magnífico extremo esquerdo que anotou con calidade por encima de Antonio. Esa acción tanto menos dubidosa, non? No, bueno, non era falta en ataque, xa que Frejeiro estaba dentro da área, por eso non sinalou o penalti. Estuvo esperando a ver se entraba como o balón, e ao final acabou pitando gol, que senón acabaría pitando 7 metros. Un ritmo moi alto, van 4 minutos e medio e xa levamos 8 goles. A verdade é que estes partidos dá gusto velos, cando hai intensidade, cando hai ritmo alto, a verdade é que gusta moito máis e fanse máis vistosos para os espectadores. Lógicamente o ritmo alto é o que nos gusta, correr contra ataques, tanto en primeira como en segunda oleada. Polo que vemos tamén Reconquista lle gusta correr, por aí que levemos tantos goles en tan poucos minutos. Agora tratando o Calvo Xiria, non, de facer un ataque máis longo, perde o balón e pon calma David Alves. Mal pase de Edu a Manu, perdón, que non puido coller ben, e acabou lle dando no pé. A verdade que está tendo un avanzado con David Alves, que está presionando moito, está complicando a circulación de balón no ataque. Agora a recuperación, a parada de Antonio Mato, que está a ser hoxe o porteiro encargado de defender e vaya parada acaba de facer agora Jesús Veiga, sí, para dar a réplica. Espero que manteñan o ritmo o nivel de arbitraxe. Agora, sinceramente, había golpe franco, está claro que deixe seguir, pero estaba en contacto, chocándolle ao brazo,
esperemos que siga mantendo, se consideran que se non é consideran así que sea golpe, pois que siga mantendo. Confiemos en que teñan a mesma vara de medir durante todo o encontro. E vemos a Niño xogando con David Alves, agora Guille Fernández. Ben defendido aí por Fran. A ver si Fran mantén o nivel que amosou a semana pasada. Esperemos que sí, está nun ritmo altísimo, nun nivel altísimo, e eso é moi importante para o equipo. O lanzamento agora que vai a Madeira, o Longueiro, para ser máis concreto, novo ataque. Se non me equivoco, primeira oportunidade do Calvo Xiria de poñerse por diante no marcador. A perda agora de Manu Méndez. Moi ben Diego Prada, quizáis ese pase do capitán un poquinho frouxo para... Sí, vi as intencións Diego a Manu, xa se anticipou, é verdad que o mellor sí que non tiña forza suficiente e puido cortar ese balón. Vemos moi intensos a Reconquista en defensa, falando moito, animándose, está nos complicando esa circulación de balón e esos ataques nestes últimos minutos. A ver como manexa tamén ao longo de todo o encontro agora o gol de David Alves, pero a ver como manexa o adestrador, non? Que ten un banco, o adestrador do Forbe Reconquista, un banco máis limitado co do Calvo Xiria, non tan profundo. Sí, é verdad que, como dixemos antes, están con un ritmo alto, ahora quizás non están sacando, non sacan de centro, van escollendo cando correr, pero sí, está claro que se manteñen ese ritmo van necesitar todo o banquillo, é verdad que non teñen moitos efectivos no banco, polo que vexo solo 4 xogadores para de pista, máis un porteiro, 5, e da cal iso podese notar ao longo dos 60 minutos. Que foi un poquinho que lle pasou a semana pasada ao SAR, que mentre os aires tiveron aire, tuveron maneira de dar respiro aos xogadores, pois sí que aguantaron no marcador, é verdade. Pois ao final, sobre todo a mediados da segunda parte, xa se viñeron abaixo e non puderon facer moito. Iso tamén fala moi ben, non? Ao final falamos, sí, o Calvo Xiria tamén ten 3 baixas importantes, pero ao final... A plantilla é amplia, dubra 4 juvenís que chegan ao nivel, que entrenan todos os días co equipo, non terán esa experiencia que teñen outros xogadores, pero entrenan continuamente, teñen ese ritmo, saben o que hai que xogar, e son xogadores de calidade que Dubra non ten problema en contar con eles en certos minutos, porque saben que lles van a responder. Aí vemos a Guille xogando con David Alves, que intentaba sorprender coa vaselina Antonio Mata, pero hai 7 metros. Aí Edu ten que ser máis intenso nesa axuda, ten que evitar esa penetración, incluso podría provocar a falta en ataque, hai que estar máis duros aí. A Guille, a parada de Antonio Rexete, e agora sí que non perdoa en segunda instancia. Tuvo sorte, o Rexete veulle a man e non deu tempo a que nadie chegara a ese balón, acabou anotando entre as pernas de Antonio. Boas sensacións as que está deixando Antonio, non nos sorprende ni moito menos, pero a verdade é que é moi bo inicio de partido que está a ter o guardameta. Vemos xa a Jorge saindo nunha desas accións típicas del para facelo o gol, empata 7 cando se van cumprir os 10 minutos desta primeira metade, Pablo. Acción típica unha xogada típica deste ano, desa circulación amplia de Jorge, que acaba entrando, atacando entre 2 e 3, si ten oportunidade e non lle salen, ten un bo lanzamento, ten unha boa finta, é verdade que é unha xogada que lle está sacando bastante rédito o Xiria no que vai de tempada. A gran intensidade tamén defensiva que está a mostrar o Calvo Xiria, pero que é capaz de penetrar Guille Fernández. A verdade é que a intensidade tanto defensiva como ofensiva de ambos equipos está sendo moi grande. Aí vemos agora a réplica de Jorge Bozas, que non perdoa, empata 8, o que falaba Pablo. A verdade é que a intensidade por parte de ambos equipos está a ser grandiosa. Estamos vendo un ritmo moi alto, sobre todo máis por parte do Xiria, que a pesar de que recibir gol xa olvídase desa xogada, xa está sacando rápido e correndo. Estamos anotando con
con bastante facilidade nesa segunda oleada, a ver se empezamos, se subimos un poquinho máis o nivel para evitar eses goles que están anotando e poder correr contraataques en primeira oleada. Moi ben agora aí a acción defensiva de Fran, que evitou a penetración de David Alves e obligou no a seguir. Así o sinalaron os colexiados. Tardou un pouco en sinalalos, pero creo que eran claros. A correr, non Sí. intentaba o Alex, o balón para o pivote para Fran. Que pena. E aí Boa tocou o xogada. susto Jesús para Sí. que o balón Boa xogada de Alex, que a pesar do contacto seguiu, foi capaz de botar para que non incorriren pasos. E no último momento soltou ese pase a Fran que foi unha pena que non pudese anotar. E creo que noticia, Pablo, que o Calvo Xirena non foi can de poñerse por diante no marcador, no que vai nos 12 minutos que levamos de conta. Se fala ben tamén de Reconquista, que está xogando ben este dúbida. inicio de partido, buscando as cosas claras, como ese 2-2 que acabamos de ver. Agora Alex, hai 2 minutos. Protesta Si, o adestrador. protesta Jota que estaba de golpe, pero pedía que sacara amarillas. É verdade que non vai ninguna amarilla, se non recordo mal, pero o colexiado Marcos decidiu que eran 2 minutos. Primeira inferioridade deste encontro para calquera dos equipos, neste caso tocou a Forbo Reconquista. Boa parada de Jesús, que está a ser un dos grandes protagonistas deste inicio de encontro, que está facendo moitas intervencións e mantendo os seus por diante no marcador. Igual que fai Adrián Dura, seguirá sin guardameta. Non foi unha boa elección este ataque sendo un máis. Teníamos que haber buscado unha opción máis clara de lanzamento. É verdade que o balón chegou a Fari, pero viña de dentro da área e sinalaron a línea de penalti, de pisando. Agora o lanzamento de Edu, que se vai por nada. Creo que tiña tempo para non estar moi ben colocado para buscar ese lanzamento. Tiña que haber esperado un pouquiño máis, prepararse, xa que non a nadie do Reconquista fora o cambio. É verdade que podía haber lanzado con máis comodidade, unha pena. É o Reconquista que está mantendo o tipo durante a inferioridade. Sí, buscaron ahora aí un fly entre Cerilla máis Diego, que foi o que interceptou o Edu. Están tendo as cousas claras, están tendo calma, están movendo o balón. Agora Edu que se armaba o brazo de novo. Sí, parecía que non ia pitar, pero hubo pé de Alex. De Alex Gómez, sí, señor. Hai aviso de pasivo, o balón agora é para Guillermo. Hai golpe franco e segue o aviso de pasivo. O lanzamento agora de David. Boa parada de Antonio e Antonio. tamén con colaboración de Fran e Alex no blocaxe. E xa recupera o home excluído. Pois hubo manter esa vantaxe durante esos 2 minutos. Foi 0-0 estes 2 minutos de exclusión. É verdade que non tuvemos opción de... Bueno, o primeiro ataque despois de exclusión, despois non tuvemos ningún outro ataque a máis, xa que foi só o lanzamento de Edu. Foi unha pena non haberlo aproveitado. Pero... Habrá... No! Pero o que hai é un golpe antes de a David. Non sinalan nada os colexiados. Cúmprense os 15 minutos. Non sabían o que pitar nese momento. 8-9 a prol do Forbe Reconquista, que está a vender a súa perma e cara aquí no Vila de Noia. Veremos a ver, ainda non fixeron cambios. A ver o que podan andar, van 15 minutos con un ritmo bastante alto, a ver o que lles pode aguantar o nivel do seu estado físico. É que vendo a imaxe do Forbe Reconquista sorprende, non? Que
sorprende que vaya tan abaixo na táboa clasificatoria, por menos polo que vimos ata agora. Vin algúns resultados, é verdad que sí, que ten moi poucos puntos, pero as derrotas que tivo algunhas non foron por moita diferencia daquela. A veces hai partidos que por detalles se escapan e ao final entras tamén nunha mala dinámica que non se salen as cousas e ao final non ves que non puntúas e complicas a cousa, pero de momento estes 15 minutos, 16 que vayan agora, están nos gustando o ritmo que están tendo, as ideas e sobre todo a intensidade ofensiva. Hai moitas axudas, están falando moito e a verdade que están creando unha boa impresión. Vemos a David tratando de sorprender e o gol reclamaba 2 minutos. A pesar de non sei, creo que eran 2 ou 3 que e estaban tocando, puido sacar ese lanzamento e anotar. Bueno, empata 9. Proban con 7, xa Douglas xa avisara na previa do de que habría posibilidad de que xogaran con 7. Temos que ter moitos brazos, moitas pernas para poder chegar a todos esos balóns e a ver se en alguma podemos recuperar e poder anotar con portería baleira. Ataque, no. Agora o gol de Prada. E agora Jorge, o gol de Jorge. Empata 10. Si, anotou Jorge, a portería baleira, nadie foi ao cambio do porteiro e puido anotar a portería baleira. É un risco que tes de xogar con 7, ou faz rápidos cambios, ou senón, pois, o que permite ser que o equipo contrario, pois, anote con facilidade. O conxunto vigués insiste. Sí, a ver, van 2, a verdad que atacando salís unha boa xogada. Aí houbo de todo, houbo dobles, houbo falta en ataque, houbo algo de todo. E agora 2 minutos Non, para David, por protestar. No, por empuxar. Pero que, é o que dicía eso, estás mantendo un partido que está sendo tranquilo, con ningunha acción importante, xa van 2 exclusións, ningunha tarxeta. Verdad que marcas un ritmo xa con un nivel, con 2 minutos, ao final todos son 2 minutos. E Jorge Bouzas que estrela o balón no pau. A verdade é que o nivel das exclusións está sendo moi alto. Ahora vaya gol se acaba de sacar Javier Frejeiro. A verdade é que, como te dicía Pablo, o nivel das exclusións está sendo... Claro, é que ao final, se marcas ese nivel de contactos xa así, exclusión, ao final acabas o partido con moitas exclusións. Ao final as tarjetas tamén son para avisar, para chamar a atención, pero non pode xa andar aparte con accións que non para nada eran 2 minutos. Non nada importantes, pero así o decidiron eles. Agora boa acción de Fari nese penetrando aí polo centro e anotando o gol. Estaba solo agora Cerillo, estaba totalmente solo para facer o lanzamento, atou pola asistencia. Non contaba mellor con encontrarse tan só e dai que non puidera atacar, pero bueno, doulle un bo pasa a Javier que neste caso non puido anotar, que buscou un lanzamento en vaselina e creo que acabou tocando no pau e índose fora. Safari facendo acción individual e por primeira vez no partido, cando se van cumprir 20 minutos, Ponce o Calvesira por diante no marcador. Boa acción de Fari, a verdad que están xogando ca exclusión, ca mixta sobre Chimpo, eso deixa moito espacio atrás que está aproveitando Fari nestes 2 últimos ataques. Forber reconquista, Ponce de novo, empata o encontro, perdón, 12-12.
E o equipo Reconquista está variando defensas, 5-1, a verdade que o segundo que ao mellor non ten o pivote presiona máis, a veces baixan a 6-0, pero están cambiando as moi defensas. traballan con unha defensa moi Sí. escalonada entre, bueno, teñen como tres escalóns aí que se poden Sí. ver 3, 2 e 1. Si non teñen a pivote, sube moito o segundo, como ben xogado agora por Chimpo, sin balón. De Chimpo. Desmarcouse moi ben sin balón. É que cando hai estas defensas o importante é xogar sin balón da primeira línea, incluso dos extremos que desdoblen para que ese segundo se baixen a defensa. E de novo que ataca con 7. Sí, está alternando según antes non tocou con 6 porque tamén é verdade que o Xiria estaba con unha exclusión, pero siguen con esa intención. Ven aí o lanzamento de Guille e Jorge de novo que volve a É sorprender. que están indo moi lentos ao cambio. A verdade que se queren facer eso, no momento que vexes que alguén vai lanzar, xa tens que ir a facer o cambio. Levamos dous gols anotados por Jorge, de que foi o caso, que non foron ao cambio, é verdade que foron 2 goles que son moi fáciles para o equipo. Agora de novo É como no caso. E de novo Jorge agora Non. non o intenta, que parecía que o iba a intentar. Agora a perda de Alex, oportunidade para poñerse de novo por diante do Forbe Reconquista. Que xesto Fixo máis un raro xesto moi raro. de David Alves Torcer un tobillo ou algo. para ter unha escordadura, pero parece que por sorte non foi nada, quedase nun pequeno susto. Está de novo por diante o Forbe Reconquista. Restan 7 minutos e medio para o remate do encontro, da primeira metade. E agora Jorge dende o extremo que se lle vai arriba. Xogamos ahora con un desdoblamento de mano, que se le estaba xogando no lateral dereito e acabou saindo no lateral esquerdo, buscándose un contra un, que só acabou soltando o balón a Jorge, pero na súa vaselina non puido anotar. Vemos o Forbe de novo convencendo sen riscos, sen nada. Diego Prada que parece que pide un pouquiño de oxígeno. No, ahora máis ben foi porque están en pasivo, estaban sin porteiro e foi ao cambio para non ter ningún susto. Vai Chimpo o Calvo Xiria a correr, movendo rápido para Alex Gómez. Edu Cousillas, o gol de Edu, pon o empate a 15. Moi ben Alex, Moi que ben. a pesar do contacto, pois foi capaz outra vez de voltar e dar ese pase a Edu. Moi ben Alex nas segundas transicións. Vemos xa movendo o Forbe Reconquista. Moi bo o traballo, sobre todo ofensivo de Alex, que non se está amigalando. É un xogador que vai sempre con todo, ou un contra un. É verdade que está tomando moi boas decisións, asistindo aos compañeiros, atacando, sendo capaz de que a pesar do contacto seguir e acabar soltando ese pase. Hai que dicir de Antonio, que Sí, non estamos falando nada de él, pero a verdade está é que parando moito e está moi ben. mantendo moi ben o equipo. Vemos a Chimpo. E que ben andivo. Que ben andivo aí Jesús Veiga. Sí, tocando antes de que Tocando antes de que evitando o saíse. córner. Hubo aí un malentendido en ataque, non entenderon moi ben a xogada, porque Manu foi a doble e Fran estaba saindo porque pensaba que iba a sacar Fari, a verdade que hubo un pequeno lío entre eles. E vai a un fado. Si, enfadabas de Manu porque estaban facendo falta en ataque, que foi o que acabou pitando Pablo. Pero falaba do enfado do colexiado co adestrador visitante, con Jota, a verdade. A verdade que está lle comentando moito, está falando moito
aí con esa tarxeta o que quere que se tranquilice e intentar levar mellor o partido e que non ande protestando tanto. Escápase o balón a Fari. Agora hai golpe franco. Move xa Fari o balón fora para Edu Cousillas. Agora faltan ataques falta de Diego Prada clara sobre Fari. Hai aviso de pasivo, lanzamento de Chimpo que antes non puido quen de anotar, agora sí. E estábamos a ir un día a molestar un pouco, pero non lle deron tempo a poder contactar, sacou rápido o lanzamento e anotou ao pau largo o Chimpo para poñernos por diante por 16-15. 31 goles en 26 minutos. Eso que os porteros tampouco están desaparecidos, están aparecendo. No, pero bueno, as defensas quizás non están acertadas que... Sí, está vendo tamén moitos ataques rápidos de segunda oleada, goles sin porteiro, dai un marcador tan elevado. Agora o gol de Guille de novo, Guille Fernández. É un xogador que hai que salir ya máis a chocar, que ten un bo lanzamento, pero non podemos esperalo en 6-7 metros, porque desde aí ten capacidade de lanzamento como está demostrando no que vai de partido. Necesitamos un poquinho máis de intensidade e salir a chocar polo menos a 9 metros ou evitar esos lanzamentos. Aí vemos a Jorge xogando con Manu, agora Chimpo Camaga, xoga de novo con Manu. Manu. Sinalan, faltan ataque. E aí o golpe que levou Fran Rey, se non me equivoco. Sí, non o vin, a verdad que non estaba o balón no seu lado. Non sei que pasou. Non o vin. Acabo de ver unha repetición. 1, 2, 3 pasos. Roberto, non pitou pasos. Non, pitou falta na tela. A piques de roubar Jorge Bouzas nunha das accións típicas. Empata 16 cando resta pouco máis de 2 minutos. Igualdade máxima. Un encontro no que os ataques están impoñendo claramente as defensas. Dicías, Pablo. A ver se facemos unha boa defensa, recuperamos un balón. E de novo Guille. Bo desmarque sin balón, pilloulle, non sei, estou moi atento a Aaron, creo que estaba. Agora Aaron. Susanou o erro de antes, ruido con ese gol. Que ben Aaron agora. Como decías ti, subsanou o erro. Sí, creo que sí, polo que sí, estaba aí defendendo, parecimos. Desmarcouse antes moi ben Guille, hai que estar un pouco máis atentos a eses desmarques sin balón, porque puido permitirlle a Guillermo chegar a unha boa posición de lanzamento. Agora sí, Antonio estaba pisando. A intervención de Antonio sobre o lanzamento de Javier Freijeiro. A correr o Calvo Xiria, Jorge Bouzas, que ben, escápaselle de novo. A segunda intentona de Vaselina, volvese a escapar. Era un gol que podía ser chave antes do descanso. Resta 50 segundos para a finalización desta primeira metade. Quizás non era unha boa situación de lanzamento, ainda non chegar á esquina, o que fixo que tuvo que lanzar saltando hacia o porteiro. Eso, quizás un pouco forzado. Sí, ao mellor non se deu conta do tempo que había. Agora o tempo morto. Puido haber aguantado un pouco o balón e facer un ataque máis largo, organizado, pero bueno, non pasa nada, temos que defender. Bueno, pois a ver que pasa neste tempo morto. No que, bueno, Adrián Dubra supoño que intentará unha defensa
para evitar que o seu equipo vaya por debaixo no marcador, non? Con 40 segundos que quedan, pouco 38 para ser máis exactos. Ahora a única dúbida que pode haber é que decide Jota para xogar, se xoga con 7 este último ataque da primeira parte ou xoga con 6. Supoño que lle estará dicindo Dubra, pois eso, en función de como ataquen, pois como defender. Temos que ter ollo sobre Guille, que é o que está tendo peso todo do equipo, sobre todo na faceta goleadora. Estar un poquinho máis intensos, evitar esas chegadas a 6-7 metros, ser máis contundentes nos choques e intentar axudar un poquinho máis a Antonio para poder deter esos balóns. Bueno, pois a ver que pasan últimos 38 segundos desta primeira metade. Recordamoslle que o marcador é de Calvo Xiria 17, Forber Reconquista 17, balón para os vigueses, o que vai ser, senón a última, a penúltima acción desta primeira parte. Esperemos ter un ataque, recuperar un balón, ou senón vemos a Dura tamén co cartón de pedir o tempo morto na man. Defensa presionante do Xiria, 1-1, que agora intentaba o lanzamento a reviravolta. Foi ben visto por mano ese desplazamento, ese desmarque sin balón, e acabou lanzando por detrás como último recurso. Quedan 10 segundos. A recuperación de Edu, que intenta sorprender. Detén Jesús. E agora Guille, o que intenta a Madeira. Bueno, pois ímonos con empate ao tempo de reserva. Primeira parte moi intensa, con alto ritmo, no que os ataques se impuxeron as defensas, eso que tamén os porteiros algo tamén aportaron, pero un alto ritmo no que se acabaron anotando, pois mira, 17 goles, que a verdad que é bastante. Esperemos que na segunda parte estemos máis intensos na defensa, que é onde está a chave deste partido, e podamos irnos no marcador na segunda parte. Pois así é, volvemos na segunda metade con este Calvo Xiria Forber Reconquista. Ata agora.
Bueno, xa estamos de volta no Vida de Noia, onde vai dar comezo esta segunda metade do encontro entre o Folbe Reconquista e o Calvo Siria. O Folbe Reconquista. Sabemos a entrada, Pablo, de varios xogadores como son Dani Mayo. Sí, hoxe Dubra Mario decidiu Cancela. non a mitad da primeira parte non facer cambios nos extremos como fai outras veces, xa que Jorge e Edu xogaron toda a primeira parte, e neste caso ahora sale Dani, tamén sale Mario Cancela no lateral esquerdo e Diego Vega no lateral, no extremo dereito. Extremo dereito, sí, señor. Aí vemos xa os cambios a ver. E David de lateral dereito, que tamén é algo que choca un pouco. Sí, que non adoitamos a ver. Non. Adoitamos a ver No lado central ou contrario, sobre todo no lateral central. esquerdo, pero no lateral dereito non. Bueno, pois aí vemos o conxunto local movendo, aí agora golpe franco co Lundo Xuvenís, como é Mario Cancela. Un rapaz con moita proxección, Pablo. Si é un xogador con moita calidad, que domina moitas facetas do xogo e que non se amina nada, como acabamos de ver, chegou, era unha boa zona de lanzamento, é unha pena non tuvo boa sorte, xa que acabou batendo o balón no porteiro. Bueno, aí vemos xa o conxunto visitante tratando de poñerse por diante no marcador. Vemos a Dani Mayo aí facendo unha defensa casi individual sobre Cerillo, non? Agora o balón longo de Antonio Mato para Fari que xoga con Dani Mayo. E que porteiro ten Folbe Reconquista, Pablo. A verdade é que Jesús Veiga está a facer un partidazo, calquera dos dous que está xogando. Tanto Jesús Veiga como Antonio Mato están facendo dous auténticos partidos. Están mantendo os seus equipos no marcador. A verdade que levamos varios ataques un pouco alocados, con pérdidas de balón, a ver se nos tranquilizamos un pouquinho. Reconquista decide ahora sair con 6-0. Agora a recuperación de David Alves, que non perdoa, pon de novo por diante o seu marcador. Cortaron ese balón, viron as intencións a Aaron, que saliu un cruce por detrás de Faria, e nese paso que intentaba sobre Mario foi cortado por Diego Alves, e anotou en contraataque. Temos que ter máis seguridade nos ataques, máis claridade e ser máis incisivos. Estamos con moitas dúbidas. Samari xogando con Fari, por non para o extremo para Edu Cousillas, Diego Vega anotou o xogador herculino do Calvo Siria. Hubo un bo xogo sin balón de Mario Cancela, que permitiu que houbera ese desequilibrio e esa boa continuación sobre David, e David con ese último pase a Diego que acabou anotando por entre as pernas. Move xa o Folbe Reconquista, buscando poñerse de novo por diante do marcador. Boa acción agora de David. Confiamos un pouco Antonio, que sí, non era pisando. Non tuvemos sorte que non foi hacia a portería ese balón. E vemos a Fari, agora sí, o gol de Fari, 19-18, ponse por diante cando van 3 minutos da segunda metade. É un dos seus fortes esas penetracións, sempre lle vai a 100%, sale tanto a punto débil como a punto forte. A verdade que foi con todo e agora foi capaz de anotar e poñer por diante ao equipo. Vemos agora o lanzamento de non podemos esperalos en 6 metros a Guillermo, como demostrou, é un xogador que a pesar do contacto vai igual hasta dentro, e hai que salirlle máis a chocar, porque senón aí non temos as de perder todas as accións. Mario ten que salir máis a 9 metros a chocar. Bueno, veremos a ver como aguanta o físico dos xogadores visitantes, que prácticamente non están a facer un cambio.
Sí, siguen cos mesmos. É verdad que non teñen moitos cambios, pero tampouco non se está aproveitando. Agora si Aro que va a susanar, non? O erro de Antes, bo 2-2 entre Mario e Aaron, que ainda maiores do gol puido conseguir esa exclusión para o xogador do Reconquista. E agora que volve a xogar sen porteiro. Sí, xa lle gustan co 7-6, onde están con un menos tamén saca o porteiro da portería e xoga con todos en ataque. Non podemos permitir chegar a esas distancias. Está demostrado. Golpe franco, claro, sobre Fran Rey. Temos que subir un puntiño en defensa, senón vai se nos complicar o partido. Estamos vendo quen é o que leva o peso do partido, temos que sair máis a chocar, non pode anotar chegar con esa facilidade a lanzar. Sí, a verdade, como dís ti, ao final quen está a levar o peso do partido é sen dúbida Guille. Sí, é o máximo goleador do equipo por algo, porque ten cualidades, así que temos que estar un poquinho máis intensos, máis atentos a ese xogador, salirlle máis, non permitir que chegue a esas distancias, que se sinte cómodo, intentar molestalo un pouco máis. E aí vemos de novo a Guille. Isto é distinto, xa houve un contacto fora de 9, tamén houve a axuda de Dani Mallo, eso xa é outra cousa. Aí vemos de novo moi atentos agora sobre Guille, como ben pedía Pablo. Claro, eso é outra dificultando ya moitas cousas. Claro, así, non se nota, non é un xogador moi rápido, costalle máis, hai que salir a chocar. Lanza, tira. Tira Mario, lanzamento Mario desde el campo propio. Gol de Mario. Daba a sensación que iba a dar no pau, incluso dábame que chegaba ao porteiro, pero por sorte anotou Mario que veu ben, bo traballo defensivo neste ataque do Reconquista. Eso é que ten que ser a actitud, esa ten que ser a premisa de sair a chocar, de molestar, e vimos que non se sentiron cómodos. Tan incómodos que se sentiron que agora xa atacan 6-6. Sí, bueno, recuperaron o xogador excluído. De momento nesta primeira parte ainda non xogaron co 7, pero estás vendo nestes dous últimos ataques outra actitud. El Guille que dicías ti. Sí, non escapo do contrato, gustalle, pero agora está salindo a chocar máis adiante. Agora a parada de Antonio Mato, que partido está a facer Antonio Mato. Facíalle falta esta parada. Que pase agora de Fari. Que pase de Fari, que non desaproveita Diego Vega. Sí, Diego Prada intentou cortar ese balón, Fari viuno moi ben e tuvo a calidad suficiente para sacar ese pase a Diego e poder anotar. 2 arriba, máxima diferencia do encontro. Eso fala moito do que está a pasar no Vila de Noia. E tamén unha nova incorporación no Forbe Reconquista. Sí. Iago Fernández. Vemos que saliu Guille porque está bastante, se lleva pasos, bastante cansado. Creo que pediu el cambio, a verdade, ao final tantos contactos, eso acaba cansando moito e de aí que pedir o cambio. Agora quen erraba ese lanzamento era Diego Prada e ten posibilidades de poñerse 3 arriba o Calvo Siria, algo que creo que vai ser importante se o consegue, xa que vai a ser un punto de inflexión no partido. Sí, vemos que non creo que ningún equipo chegara aos 3 goles de diferencia, máximo foron 2. A mí sí que esos 3 goles de diferencia poden ser importantes, pode dar ese plus de moral para afrontar o último tramo do partido. Aí vemos a David movendo xa con Fari que xoga con David, o lanzamento de David, nova intervención de Jesús que mantén con vida os seus no partido.
Houve colaboración aí, creo que tocou tamén un pouco o blocaxe e boa parada. Aí vemos Cerillo con Moita fortuna. sí señor. Tamén tocou o blocaxe, pero acabou entrando. Vemos a Fari, David, e o contragol de David. Vai o contragol 23-21. Adrián Dubra que Está molesto, que considera que houve un contrato fora de lugar nese de Cerillo sobre David. Por eso protestaba esa exclusión. Sale con 7 ahora, Reconquista. E Dubra o que fixo foi baixar a 6-0. sí, vemos a Cerillo ahora xogando con David Salves, a parada de Antonio Mato, xoga Mario con David. Gol. E o gol de David, máxima diferencia este momento, cúmprense 10 minutos desta segunda metade, 24-21. E hai tempo morto de Reconquista, Pablo. Non lle gusta a Jota como están xogando, como xogaron ahora o 7-6. Ao final o que foi un lanzamento fora de lugar, tens que estar moi seguro os ataques cando xogas sin porteiro, porque claro, a mínima perda ou unha parada sinxela para o porteiro pode provocar un lanzamento sinxelo para o outro equipo, e son goles fáciles, foi como foi o caso, é por eso que pediu tempo morto, porque buscará que pois, unha xogada máis elaborada, un lanzamento máis claro. Bueno, a verdade é que agora o partido pois pinta un pouco mellor para Calvo Xiria, sen dúbida. Sí, estamos vendo que falamos antes do tema do cansancio, o mellor está notando os xogadores do Reconquista. Cerillo leva todo o partido en ataque, Diego Alves tamén, Guille ahora porque saiu, pero creo que volve a entrar ahora. Son moitos minutos no campo, e iso acaban notando como non están tan frescos en ataque. E volverá a atacar con 7. Sí, supoño que plantearía un ataque neste tempo morto para aproveitar esos 7 xogadores e poder anotar con facilidade. Eu, Pablo, creo que, bueno, quizáis agora o cansanzo non empeza a afectar, a precipitación é un pouquiño maior, e tamén cabe destacar que a intensidade do Calvo Xiria, a pesar deste gol defensiva, está a ser moito máis alta. Sí, notase esa xente que entrou de refresco, estamos moi intensos en defensa, pero claro, Cerillo ten esa calidad de pase, puido observar ben o pivote que estaba só e anotar. E era unha pena o lanzamento de Dani, que creo que chegou a tocar Jesús, e depois xusto para desviar hacia o pau e recuperar o balón. Non sei se Dubra planteará outra defensa a outros xogadores, porque está Fari ahora de segundo, e o mellor plantea outro tipo de defensa para nestes ataques de 7 xogadores do Reconquista. Sí, xa o fixo anteriormente poñendo a Dani Mallo a defender ao extremo e a Fari por dentro. Porque aparte está David, que non está moi acostumbrado a defender el central, hai xente algo fora de sitio. Agora vaya pelotazo se acaba de levar Fran Rey. Ollo, esperemos que se quede nada Sí. de todo na facial. Que non sei se van a excluir a David, Sí, porque creo que o árbitro lle está a decir. creo que sí, están esperando a ver que pasa con Fran e depois van a... Claro. Foi un lanzamento pois bastante forte. Sí, duro. A verdade que pillou, que o rexeite foi o balón ao outro lado do campo. Seguro que eu que non entendo esta exclusión. Sei que Guillermo sí que acabou ali no chan despois do lanzamento. A verdade que quedeime co balonazo, mirei para Fran.
pero bueno, volvemos ao criterio. Ali hubo criterio. outro desplazamento, a que protestaba anteriormente dura, e ali non foi nada. A verdad que non están manténdose. A verdade é que o o mesmo criterio criterio. de decisión non está a ser o mesmo. Fora, Vai fora. casi nos chega a nós o Sí, balón. a verdade é que casi igual ainda te ve para xogar Dios David Alves Daquela sí. que quería que saltaras a pista. Bueno, temos que buscar un ataque algo longo, que pase o tempo. Estamos sin porteiro, que non precipitarnos, buscar pases, lanzamentos claros, non evitar esos goles sinxelos para... Vamos a ver, que boa acción de Mario agora. De Qué novo, pena. Jesús, pero que boa acción de Mario. Sí. Agora o balón ao extremo, ben defendido aí por Diego Vega, o balón agora a pivote. Donde estaba David Castiñeira, fai o gol, 24-23. Bo movimento de balón de Reconquista, que supo sacar o balón Diego, despois Cerillo a ese pase con calidad ao pivote. Unha pena antes a xogada de Mario E Aaron. e Aaron que non terminou un gol, porque tamén é verdade, como dis, Jesús Veiga está moi atinado. A verdade é que o partido dos dous guardametas de hoxe, a pesar dos goles que se levan, aí vemos de novo a Jesús. O golpe franco, o penalti ou non pites nada. Pois acaba de pitar o golpe franco. Sí, non, por eso. O pites penalti ou non pites nada. Pero non podes pitar golpe franco. Non está nun choque de lado, para min 7 metros claros, primeiro de todo. Pero non podes pitar golpe franco. Aí vemos a Aaron xogando con Manu e Mario. E dicía o Pablo que o partido dos dous porteiros é para poñerlle os nenos, porque a verdade é que a pesar de que levamos 47 goles neste partido, están incomensurables. Agora sí que Dani se Sí. de encontrar. Pode anotar entre as pernas, pero sí, están aparecendo, como ben dis, son moitos goles pos minutos que van, pero bueno, o seu traballo está sendo importante para ambos equipos para manterse no partido. E que de non ser pelos porteiros, en vez de 48 goles levaríamos 70, porque Si, non, levaríamos bastantes máis, a verdad. Unha pena, casi que parecía que quedaba colgado David Alves, parecía que era recuperación de balón, pero acabou encontrando a Cerillo. agora Antonio, Acaba de lanzar agora Manu. e boa parada de Antonio. Choca rápido Jorge Boutas o lanzamento de Jorge. E de novo Jesús. Estaba pisando. Eu non sei nin o que marcou. No, creo que pitou no rexeite, tocou, ou consideran, di o xogador que non, que tocou o balón, como estaba dentro da área, pois pitoulle pisando e golpe franco por Xiri, que está dicindo que non lle chegou a tocar o balón. Sí, pero fixo Pero bueno, xesto de que estaba pisando, non? o importante, o balón é noso, a ver se podemos anotar neste ataque. Aí vemos a Manu movendo con Mario. Mario que intenta zafarse do rival, perde o balón, Guille, toca no pé. E agora o tempo morto de Adrián Dubra. Non está moi contento cos últimos ataques, vai preparar unha xogada para que a ver se podemos ter as cousas máis claras e poder anotar. A ver si Adrián Dubra Non sei se vai a sair Chimpo, parece que se está dirixindo a él. a quen non vimos durante este encontro foi a Juanca. É verdade, pues sí, non me dara conta, non sei se hai algún problema físico ou é decisión técnica, pero é verdade que non o vimos.
no que vai de partido. A ver que planteou o Dubra, non vemos está Chimpo aí, a ver que xogada, desdoblamento, quere buscar un contra un de Faro e de Chimpo. Chimpo con sorte, con moita sorte. Gol. Gol. Que é o que vale. A verdade é que con moita sorte chegou ese tanto de Chimpo, boa acción, a pesar do lanzamento. Buscou o Dubra que Aaron estuvera aberto, mandou a mano tamén a doble e permitir ese 2-2 na zona central con Faria máis con Chimpo con sorte, pero acabou en gol. E de novo 7-6 do Forbe Reconquista, defensa moi alta do Xiria, boa parada de Antonio, o lanzamento de Antonio, o pau! Era o que lle faltaba a Antonio para recuperar este encontro. Sí, un gol, unha pena. A verdade que me daba a sensación que iba ben dirixido, pero unha pena nese non. Pero boa defensa antes, con ataques de 7 necesitamos moita intensidade de brazos, de pernas, poder chegar a moitos sitios e antes fixo que conseguimos un lanzamento complicado para Cerillo con unha boa parada de Antonio unha vez máis. Vemos a Guille, de novo Antonio. Agora Antonio, tira. Agora sí que tiña que agora non quixo. Cortouse. Non o vi claro, agora Diego. O gol de Diego, 4 arriba e póñense moi ben as cousas para o Calvo Xiria. Si, o gol de Diego corto. 4 goles que dan un poquinho máis de tranquilidade. E vemos de novo atacando en superioridade o Forbe Reconquista, moi ben defendido aí por Fari, esa acción de Javier Freijeiro que intentaba e golpe franco. Moita intensidade. Antes de Fari quizás no mellor non hai que ir tanto, porque ao final se vas tanto o mellor podes provocar un onde se xusta baixo. Está ben a intensidade, boa pérdida. Estamos defendendo moi ben contra o seu ataque de 7, provocándolles perdas, lanzamentos complicados. É verdade que subimos ese puntiño en defensa que nos está permitindo irnos no marcador. Esperemos que ahora que con un máis 5. A verdade é que era necesario subir esa intensidade defensiva por parte. A clave estaba no nivel defensivo, sí. Está claro, o que iba a marcar o partido é que subir ao nivel defensivo. E vai a acción do Calvo Xiria. Típica penetración de mano entre 1 e 2, moi ben xogado, boa circulación entre Faria e máis Chimpo. E agora o tempo morto de... Non quere cortar Jota este ritmo que temos. Non sei se vai manter o 7-6, pero bueno, temos que seguir con da igual a como ataquen en ese nivel defensivo. Nos está permitindo recuperar balóns. En ataque, a verdade que levamos un bo nivel, estamos con accións claras, lanzamentos con previa xogada, pois conseguindo lanzamentos claros. A verdade que a clave era, como repito, era o nivel defensivo que tiñamos que subir ese puntiño. Antonio estaba parando, necesitamos ese nivel defensivo para poder recuperar balóns e correr e poder ir distanciándonos. E esa está a ser a clave neste segundo tercio da segunda metade, non? Ao final, estes 8 minutos que levamos a maiores dos 10 primeiros é onde se está a marcar a diferencia. Sí, creo que foi a raíz do primer tempo de morto de Jota. Subimos un poquinho ese nivel, podemos escapar ahora os 5 goles, non podemos relaxarnos porque sabemos que son do que son capaces. Pódese complicar o partido, temos que manter ese nivel. Vemos que salen con 7 outra vez,
a ver que tal lle sale. Están notando tamén que non está ahora Cerillo no campo, na zona central, que é o que lle dá un pouco de claridade, de calidad nos pases, na circulación, e está notando un pouquiño ahora o Reconquista. Vemos a David Alves xogando con Guille, un dos grandes perigos, tal e como demostra. Ben xogado ahora por parte do Reconquista, que permitiu que Guille chegara a 7 metros. E agora David, creo que era unha acción que necesitaba David logo de esas expulsións que sufriu. Risca dura con David. Sí, non sei, vin ahora, acabo de ver un xesto de David, algo raro, non sei se ten algún problema físico. Estamos provocando nesta segunda parte moitas perdas de balón debido a esa intensidade que lle subimos en defensa, e está facendo que recuperemos o balón e podamos contraatacar, ou como é no caso, pues, atacar con tranquilidade da diferencia que temos e buscando ese novo gol. Pode ser que teña razón Pablo, no de David, que non ainda que non demostra o mismo, pero Sí que ten un vendaxe na rodilla dereita, non sei se é por eso ou que pasou. El tampouco pide o cambio, non debe ser mellor nada importante. Mellor foi un mal xesto, esperemos que só se quede eso non. sí, pero esa perna dereita, ese xeonllo da perna dereita dende aquí non dá sensacións de estar nas mellores. No, a ver, xa digo que vin aí un mal xesto, non sabemos exactamente se viña con algún problema. Vemos atacando de novo con superioridade. O balón agora para o pivote ben defendido por Jorge e por Fran. Vemos a Javier Frequeiro xogando con David Alves, agora si é quen de lograr o gol. Ben xogado con ese bloqueo exterior por no segundo. Agora a primeira volta de Fran, moi ben ese Un pivote experimentado parecido. o máis estilo Losón. Sí, aí moi ben ganado a súa posición, é moi ben xirado no momento do contacto, pois gran acción de Fran aí no pivote, que dáse reinventando, non? Con esa nova posición. Non lle queda outra. A verdade As baixas de Losón e Ramón. Fran vale para o que necesite o equipo. Moi boa acción, a verdade. E vemos aí que a picas de perderse o balón David Alves, o lanzamento de David, a parada de Antonio, que volvemos a repetir. No. Intento de novo, non logra o gol. Lamentas Antonio. É o que lle falta o que gol. lanzar, a ver, Sí, era moi claro, estaba claro. Non foi arriscado, tiña que haber lanzado, unha pena. Pero non lle está salindo moi ben, a verdade, o xogo de 7 para 6, non está conseguindo eso, que nós non estamos aproveitando esas accións, porque sí, anotamos algún de a portería baleira, Sí, pero podíamos levar moitos máis, sinceramente. se perdoaron moito, Sí. señor. Aí vemos este que tampouco perdoa, ¿no? Cerillo, claro, que provoca que xogar que ataquen con 7, que a defensa está moi hundida, porque claro, tens que chegar a moitos lados. Nesa distancia Cerillo ten un bo lanzamento, como acaba de mostrar, e Antonio pouco pode ofrecer, porque tampouco houbera colaboración no blocaxe. Bueno, vemos ao Calvo Xiria, restan 7 minutos e medio para a conclusión, 5 arriba. Moi mal se tiña que poñer a cosa, Pablo. Sí, por sensación non creo que pase nada. Xe digo, porque estamos moi ben en ataque, ao final vamos xa 31 goles. Moi ben xogado, ahora boa contención. E Diego que está inconmensurable dentro do extremo. Moi bo gol ahora. Vaya partido non, vaya segunda metade estaba dentro, porque entrou Sí, no descanso, vaya segunda metade, 3 goles, se non me equivoco. Moi ben a xogada, moi boa circulación. A verdade que cando movemos rápido o balón, cando non botamos,
así que atacamos e fixamos e soltamos o balón con a velocidade que temos, pois encontramos opcións fáciles de lanzamento, como foi o caso. Insiste Jota co xogo de 7, non se dan por vencidos. A ver, teñen que arriesgar, non les queda outra. Agora hai un poquinho máis de claridade no ataque de Reconquista, 7-6, pero bueno, nós temos que seguir ese nivel ofensivo, seguindo atacando como estamos facendo, por lo menos estes 6 minutos que quedan de partido. Que ben Fran facendo esa recuperación, moi atento, aí entrando dentro do banquiño. E agora Bo repliegue, a pesar de que Fran viña do cambio, chegou para poder cortar ese balón, que era importante, xa que senón marchaba un xogador do Reconquista solo hacia a portería. E dura que lle dá descanso a mano. A Alex, 7 metros. Quero velo. Que nos poñan a repetición, Sí, Pablo. A verdade que teño moitas dúbidas. Considera, sinala que estaba dentro de 6 metros, estaba pisando, de aí que sinalara o penalti. Non teño moi claro, a verdade. Con algo de sorte, Alex. Gol. Fai o 33-27. Isos os porteros teñen que fastidiar moitísimo, non? Xa leva varios Jesús tocando e acabando entrando, eso non pa moral non é nada bo. Vemos a Guille, boa defensa agora de Fran, agora Fari que se vai só. O gol de Fari, 34-27, restan 4 minutos e medio, ahora sí que podemos falar de partido finiquitado, Pablo. Sí, creo que sí. A verdad que siguen eles o igual co 7, tamén o mellor sirve tamén de entrenamento para perfeccionar este sistema. Pero a verdad que desde, como dixetes, no minuto 10 da segunda parte subimos un poquinho ese nivel e dai que consigamos esa diferencia no marcador. Temos a Cerillo amaga co lanzamento. A verdade é que o traballo defensivo do Calvo Siria cambiou un 200 por 100 e foi o que marcou a diferenza neste último tramo de partido, non? Aí vemos de novo a Diego que xa non temos moita variedade, cando fai falta tiro largo leva, neste caso, pois aguantou ben no último momento lanzou ao corto, moi ben Diego nos lanzamentos que tuvo nesta segunda parte. A verdade é que desde que entrou un dos grandes protagonistas do encontro, sen dúbida ninguna, creo que se leva 4 goles, 4 lanzamentos, 4 goles. Sí, moi ben nos balóns que lle chegaron. Ahora o balón que se lleva de arriba. Golpe franco, sin nada, os colexiados, me parece eso. A parada de Antonio, Alex que busca o lanzamento desde campo propio, agora sí. 26, 28, no, 35, sí, 36, 28, 8 arriba. Bueno, o partido xa máis que visto para a sentenza, a pesar do que di o marcador, non foi nada fácil a victoria para o Calvo Siria, verdad que o Valverde Conquista amosou unha gran imaxe, moita resistencia. 40 minutos moi bons, que é no que se teñe que quedar para afrontar estes últimos esta segunda volta, si queren manter a categoría, pero seguro que si traballan como esos 40 primeiros minutos acabarán conseguindo vitorias. Eu creo que ao final sucede un pouco. Agora sí, Antonio. A terceira foi a vencida.
tirou un pouco co brazo agarrotado, Estánnos presionando aquí. É verdad que hasta parecía que non daba chegado o balón á portería. Hasta entrou como chorando. Sí. Pero bueno, un alivio para Antonio, é un goliño que lle ven para redondear o partido que está facendo tan completo. E a verdade é que, sen dúbida, volve a demostrar unha vez máis un dos grandes protagonistas da victoria do Calvo Xiria no día de hoxe foi Antonio Mato. Sobre todo nesta segunda parte, creo que foi donde máis se apareciu e notou pois o equipo e conseguir esta diferencia ao final do partido. Bueno, pois o dito, a verdade é que este partido a min recorda moito o da pasada semana, foi algo similar, non? O equipo rival aguantou os envites do Calvo Xiria. No. De novo Fari, este non entra. Aguantou os envites do Calvo Xiria ata o minuto 40, 45 e a partir de aí veus abaixo porque a falta de efectivos pois empezouse a notar, pero a verdade é que sorpréndeme, non? Que este equipo vaya tan abaixo coa gran imaxe que mostrou aquí. É verdade que sí que é sorprendente, como dixen antes, se manteñen este nivel van conseguir vitorias, o fichaxe de Cerillo van a notar porque xa demostrou a calidad que ten neste partido. Se siguen traballando, pois así chegarán as vitorias. A verdade que desexamos a maior das sortes neste final de partido, de tempada, perdón. O último lanzamento de Chimpo vaise fora e remata o encontro co 37-29. Bueno, 2 puntos máis, empezar a segunda volta con unha victoria sempre é importante. É importante, vai dar moral para estas dúas visitas que temos seguidas fora da casa contra rivais como a Seis do Nadal e Cañiza, que xa aquí en Carballo demostraron os grandes equipos que son, o que nos costou conseguir a victoria. É verdade que van vir ben esta victoria, estes 2 puntos, estas sensacións que sacamos sobre todo agora ao final do partido, van nos dar eses ánimos para afrontar eses 2 partidos que temos agora tan importantes. Bueno, pois agora a nós os dous tocanos descansar estas 2 semanas, verémonos en 3 semanas aquí no Vila de Noia, se non é novidade. E nada, darlles grazas a todos os espectadores por seguirnos e unha vez máis, Pablo, gracias por estar aquí conmigo. Gracias a ti, David. Un placer, como sempre. Vémonos en 3 semanas aquí un novo partido do Calvo Xiria, a ver se sigue esta dinámica positiva e se logra ese título de Liga. E como diste moitas veces, é así. É tan importante entrar nos 2 primeiros como ser campeón. A min sí, xa teño a experiencia das 2 casos. O importante é meterse nunha fase, porque ao final ser primeiro ou segundo non che beneficia para nada, porque sí que encontraste se eres primeiro con 2 segundos, se non é ao revés, ao final dá igual. Tiña que ter o único é o premio por ganar unha liga, ese plus que che dá e conseguir unha liga que tan bonito é. Bueno, pois agardemos que siga esta boa xeira de resultados e que dentro de 3 semanas, cando nos reencontremos aquí no Vila de Noia, pois sigamos con esta boa xeira. Sí, oxalá que sí. Bueno, moitas gracias a todos e o dito, vémonos en 3 semanas aquí de novo no streaming do Calvo Xiria. Hasta logo.